entrar na vosa casa, que che abren a porta, e eu ás veces vou por Galicia, paro no coche para preguntar calquera cousa, e digo así, ai, pero que é o da televisión, pasa para dentro a tomar un café. Enseña unha casa todo, despois a que me enseña tú, dime, a que viñas? Eu, señor, me teño preguntado por onde se vai a tal sitio. Bueno, pues agora tomamos o café, despois xe dixo. Entón é moi bonito ese cariño da xente, esa cercanía que transmite a televisión, porque a veces non nos damos conta, e a televisión, esa caixinha que temos ali no comedor ou na habitación, é unha pasada compañía que lle fai a moita xente, ou que se ríe con nós. Eu digo sempre, a veces dinche cousas pola calle que te fai chorar, que te emociona, porque cada un de vos ten un traballo maravilloso, algún non tan maravilloso, como digo sempre, a crisis tamén agora hai o tema do paro e todo eso, pero digo sempre, cada un no seu é moi bonito, pero o noso da televisión é unha cousa moi agradecida, porque os que salimos en pantalla, chegamos a moitísima máis xente. Hai xente que é abogado, defende unha persona, gana, e di, ai, que mo foi pa min, que a min dou unha vida, que a min tal, pero claro, chegou a esa persona, pero nós chegamos, contamos un conto, e se conectas coa xente, é moi agradecido. Eu ás veces chego á cama, boto unha perna por un lado, outra para outra, e digo, ai, que feliz son, teño a miña parexa que son feliz, teño a miña familia que son feliz, e digo sempre de corazón, sempre, isto digo sempre, mira, na vida, o meu punto de vista é ser unha persona cos amigos e coa familia, con tal de ter un poquinho de salud, o resto ben solo, porque ser unha persona coa familia, a familia coida, a familia axúdache, os amigos danche un traballo, danche o que faga falta, e, oi, que todos lle vai a mellor que a nós, digo sempre, que todos lle vai a mellor que a nós. Por qué? Porque se lle vai ben, vente por aí, vente que te invito a tomar algo, que teño carto, vai de maravilla, teño traballo. Se non lle vai ben, ai, se me darás 50 euros, oh, e aí ven outra vez pedir. Por eso que todo o mundo lle vai a mellor. Hoxe estou encantado de estar aquí, contaros un pouquinho das miñas cosas, porque os pregóns fago sempre moi familiares neste campo da Saleta. Oi, cando me enterei que eu non sabía, é unha cousa, mira a coincidencia, eu estuve un ano pasado aquí actuando co teatro, fixéramos unha obra de teatro, un morto moi vivo, e actuamos abaixo no centro do pobo, ali nun escenario que montamos con Dorotea Bárcena, a que conocedes que é a Madonna dos Tonechos, fixéramos unha obra de teatro, e fai agora un ano, eu estuvera o sábado e o pregón era o domingo, e eu estuvera o ano pasado. Este ano, oi, volvo a coincidir, eu o ano pasado tamén había a final que xogaba España, este ano outra vez a final, oi, manda truco na bala, como di na miña terra, parece que foi Dios, parece que foi Dios. E eu conto sempre un pouquinho da miña vida, porque hai xente que sí que me sigue da tele, que lle gusto, outra non me entende, que dime, oi, fala moi rápida, un trapero non se lle entende nada. E todo outro dicía eu, canta veces me dixo Piñeiro, e si fala despacio e mira a cámara, aunque me mates. Porque sabes que pasa? Quero dicir tantas cousas en pouco tempo que parece que non me chego ao tempo a nada. E eu bate que bate, como digo, dicía a María do Carope, bate que bate. Entón é iso. Pero para quem non me conozca, vou explicar un poquinho da miña vida. Eu si comecei a compañía de nacín en Arca, na Estrada, nunha aldea da Estrada, que se chama Arca, sigo vivindo ali. Eu de brozo, que a xente peti, este é un cuentista. O outro día no lugar, cando me dixeron que non sabía usar un sacho, dixe, me cajo. Bueno, non quero dicir en que dixe, porque, oi, toda a miña vida sachando as patacas, poñendo no millo, sachando o millo, poñendo a horta, e oi, ia ao monte del Brazar, planto pinos, e traballo como un negro, oi, que non sabía usar un sacho, dixía, eu doume na alba, dixía, eu presumo de ser labrejas, presumo de usar o sacho, demonio, que é dicindo a min, eu, na miña aldilla, ali en Arca, planto que faga falta, os porrais non, os porrais planto ao meu irmán. É certo que contra a televisión, o das miñas tres nais, morreu unha adotiva, que era a unha maestra dali da aldea que me adoptara cando eu tiña 2 anos e puxome como a fillo. Pero teño a nai que me pareu, a nai que me criou, que é unha tía solteira, que me viña como unha nai, que ainda me vive tamén, ten 86 anos, e pois tiña a nai adotiva. E dixo suerte, sempre, que suerte. A nai que me pareu, a nai que me criou e a nai que me adotou. 3 nais, fillo de solteira e meu pai néjame. Oi, gracias, gracias. Cambia. Es un clavadito a él, clavadito. Se poñedes 100 homes sin hilera, din que dixan hola, o meu di hola. Dixo, bueno, aí o tá, aí o tá, aí o tá. Bueno, entón é iso, un poquinho da miña vida. Eu sempre digo, a realidade sempre supera a ficción. Estou moi contento aquí polo feito do pan de cea, o pan que é un alimento de primeira necesidade, que hai sempre quen di, ai, o pan non como, se non é tostado é do outro, pero eu digo de corazón, como o pan de cea é que ninguno, e non é por facer a pelota, mira, hoxe vindo para aquí, para ir en Carballiño, e metín as 11 da mañán, bueno, mira de perfil como estou. Pero, mira, digo, que sempre digo na tele, as dietas, así normal, mira a dieta. Mete a barriga para dentro e xa fa a dieta, xa está, xa non hai barriga. Do importante, eu digo sempre, non ter complejos, nin gordos nin delgados, o que hace toparse ben e non cair da cama. Claro, se cae da cama polo dos lados, logo adelgaza.
Claro, logo é que ou non das atado os zapatos. Eu dixo, mentre me topo cómodo, que máis dá? O pan úsase para todo. Eu sempre, eu non sei se vos pasa a vos, eu ás veces vou se viaxe a algún sitio, a algún país, e non me poñen pan, e digo eu non dou comido sin pan, cá, porque para mí é como a punto de apoio, eu agarro o tenedor cunha, e co outro que chile pan, que chile pan, que chile pan, e sopear, bueno, vou vos contar unha anécdota de sopear. Mira, aí atrás fun comer con os amigos e fomos ver cada un coa súa parilla e hai unha das amigas teñen nenos pequenos e entón fomos para ali e elas quedaron cos nenos na entrada do restaurante e nos entramos para dentro. Chegamos ao restaurante, sentámonos ali na mesa, non tarda 5 minutos e chega o camarero cunha bandexa, coa man detrás, cunha bandexa, paunola ali e dixo eu, pedistes algo? E di, no, non pedimos nada. E ti pedixo, no, e eu, carajo, hecho como en Portugal. Dixo, non pides nada, trancha algo para que piques, se picas por cobran o precio de ouro. Dixo, bueno, mira, somos bastantes, a pouco toca, vámonos comer. E dixo, traeros un poquinho de pan, se decía moito millor. Trouxenos un poquinho de pan, ali nunha cousa, e empezamos a, bueno, a mollar ali naquela crema, aquilo estaba delicatessen. Decía un, esta é unha especialidade aquí da zona e si te mueres. Dixo, está riquísimo, hasta parece frutado, que cousa rica. Bueno, mira, estaba rico, que ben o conto, por eso, eu sopeei ali naquela bandixa canto puden a máis. Ali andábamos a pelixar a ver quen sopeaba máis co pan. E o que acabamos de untar todo o que había na bandexa, ven unha das nais, unha das compañeras nosas, que ten neno, e ven ali e dinos, ai, me cajo na madre que vos pareu, non me comeste la papilla do rapaz. Como vos lo conto? O carajo da compañeira dixo ao camarero, quéntame o patito, pono a baño María e levo para a mesa nun plato que despois xa xe dou ao rapaz, botamos nun plato que lle dou cando cheque e me fui un pauguiño e nós comemos a papilla, había dicir no restaurante, oi, que quisiste aí na televisión que traen a papilla da casa? Cala, pois digo sempre, quero hoxe agradecer de todo o corazón aos panadeiros que comentaban aquí que hai ahora 17 panaderías aquí en C. Por Dios, que siga habendo moitas máis, que sigan loitando para diante, que non están os mundos agora fáciles, pero que sigan para diante, porque é un orgullo, entendes, ser dun pobo como é C e presumir del e decir, temos o pan máis rico do mundo. Ese é o máis bonito do mundo, porque conócesemos por todos os sitios. Eu digo sempre, é un orgullo ter este producto de primeira calidade, de primeira necesidade, de primeiro todo aquí en CEA, porque por onde vas, Ostrada, e eu para onde CEA, e todo o mundo conoce CEA. Vos imaginades por un minuto, se non houbera o pan, home, igual había outras cousas, pero o pan por onde ides son desconocidísimos por todo o mundo, porque é famosísimo. O panadeiros que están continuamente traballando, porque había un panadeiro, cuidado, eu oio moitas veces na Radio Galega, os compañeiros, e sempre se chamaban e dicía eu, como chaman tantos panadeiros? Porque están traballando. Mentre nós estamos descansando e dormindo, eles aí traballando, porque eu non sei vos, pero a vida de panadeiro é difícil, porque despois de día, dormese, pero hai que baixar as persianas e non se dorme igual. Por de noite é todo un silencio, sales a ventana e un paxarillo que escurriño ou que se mova xa o oes, pero de día non se ve prácticamente nada porque oes moitos ruidos e non lle prestas atención. Pero os panadeiros vou pedir de corazón un fuerte aplauso para todos do mundo, en especial por DCEA, polo traballo que fan e nos dar o noso panciño. E hoxe que é a festa, dedicarlle a eles de corazón, aos panaderos todos que hai polo mundo, especialmente por Galicia, especialmente aquí en CEA. Decimos outra cousiña, a Virgen da Saleta, que eu sempre falo, que non sabedes como empecé na televisión? Pois empecé, mira tamén casualidade, empecé por unha rapaza que se chama Saleta, que é dali de cerca, de Souto, porque en Souto tamén temos en común, os da Estrada, unha das parroquias, onde son eu, temos tamén a capilla, temos a Virgen da Saleta, en Souto. Eu tamén, unha amiga que se chama Saleta, que andai puxe Saleta por eso, dixo, Misi, tes que vir falar de min á televisión. E eu, que teño que ir falar de ti á televisión. E dixo, tes que vir falar de min, que vou ao programa de Bravo polos amigos, e quero que veñas falar de min como amigo ideal. E eu, ai, mi madre, que vergüenza, pero ti que vas ao programa? Vou buscar mozo, e eu, ai, mi madre, vanos señalar pola calle, aí vamos, que non hai can que os cheira, vamos buscar moza á televisión. Porque eu dixo, a televisión, ir contar sempre cousas simpáticas, bonitas, ou unha experiencia dunha enfermedade que superas, para que dar forza a xente, e iso. Pero ir contar as miserias, non as contedes por Dios. Eu verro con as veciñas mías cando e non contedes eso. Porque vas á televisión, o meu home pejaba, meu era borracha, quitei, meu fillo na droga e tal. Iso, jardo, apatía, intenta arreglalo por Dios, coa familia ou cos amigos ou o que sea. Pero non contes, despois vas pola calle, ai, vaya borracha que o home daba caña ao fillo. Claro, arruina a vida, iso non contedes, eu digo, contar as
cousas bonitas, as cousas feas, jardalas, todos temos trapos sucios, entón, eso jardalo, vale? Ou que axuda a familia e tal. Eu conto da Saleta, que xa vos vou contar rapidinho, o conto da Saleta foi que ela chamou ao programa de televisión, a hablar pros amigos, e eu dixo, bueno, pois voulle facer o favor e vou a ir falar dela. E fun ali, oi, no momento xusto antes dime unha amiga, Isi, se foras ti... Cansouse. Uno, aí está, oi, acabo as pilas ao micro. Manda, pero caso tempo levo, a ver, non, eu miro para cara da xente, pero ter moi atentos, eu vou falo un pouco máis. Se vexe alguén coteleando como a miña abuela atrás da cociña de ferro, miña abuela puñese coteleando atrás da cociña de ferro, cotelía. E dicía, ela, agora faced as vosas tareas, que eu xa miro que non fervo leite. E estaba a cociña de ferro e a pota en riba, ela puña dentro, o dedo así a pota, e con outra manga agarraba así a cabeza. E ela, o dedo en riba da pota do leite. O co leite fervía, levantaba a espuma para arriba, queimaba o dedo e ela tiraba pola pota. Estaba a cociña de ferro chía de frenazos da pota que estaba negra por riba, por baixo. Bueno, contos de miña abuela, que faces tía pobriña. E xa verás, e resulta que entón eu fui falar o programa da compañera esta. E dou unha venada, porque unha amiga dixo, Isi, se foras como eres con nós, así natural como eres ti, oi, collíante para a televisión, eu que va, pensa que estou tolo, falando como falo eu, bótame dali. Pois, oi, naquel momento dou unha venada e todo o mundo ia falar, venda a mija, pois é moi boa, moi traballadora, porque ela iba a buscar mozo. Entón, que a miña colla, hoxe eu non ten amigo, o único amigo que ten é o can, e para iso porque o leva coa cadena, senón ni o can contigo iba, que é moi canela. Bueno, eu armei un show, e daquelo gustoulle, chamarme por Rei da Comedia, e a partir de aí do Rei da Comedia xa saleu todo demais. Teño grandes amigos aquí cerca, Melchoriño, que é de aí de Maside, cerquiña voso, e grandes amigos por toda esta zona maravillosa. Tenes outro tesouro aquí cerquiña de C, que é o Mosteiro do Seira. Eu estiven, que mira, non estivera, estiven hai cosa dun ano ou dous, espectacular. Dios mío, como traballaban, porque eu son un loco pola pedra. Vou por Santiago, ás veces andando pola zona bella, e vai me doendo o corazón de cada pedra que piso, porque vaste fijando po suelo e dis, canto traballiño dou facer cada lousa que hai no suelo. Imaginadvos as fachadas das casas todas torneadas. É o Mosteiro da Seira, que iso é espectacular, espectacular. Compañeiros, eu estaría aquí dándovos, bueno, mil gracias por estar hoxe aquí en parte do alcalde, de toda a organización. Quero agradecer sempre aos compañeros de prensa, de radio, que están sempre cubrindo a noticia, para que, como dixo eu, para que nós sepamos o cuento. Porque non faredes como a miñas veciñas que din, a mí non me justo a cuenta, min cheja e moito que a miña vida é sobre mí. E dixo, yo, oiches, sabes quen está preñada e non se sabe nada? Quen? Tiño unha que dá a volta ao pescozo para saber que había como a do exorcista. Aquela fía, quen? Dicía, quen? Ou dixo yo a outra, non mires agora, onde, xa nada. Se eu que non mires xa está retorcido o pescozo. Eu estaríamos aquí contando mil historias, eu quero máis que nada eso, un pregón que non sea moi largo, porque a veces, con todo o cariño, como dixo eu, con todo o cariño pos alcaldes e altas autoridades, veñen cunha folla, meus queridos veciños, compañeros, todos, e din, ai, que ben falou, non sei que dixo. Pero falou moi bien. Ten escuela, a compañeira, que é maravillosa, que ten unha voz que nos deixa a todos maravilla. Recórdame unha veciña miña que teño, que é moi maior, ten xa 80 e pico de anos, e bon dela, empezame a contar contos das veijas e dunha cousa e doutra, e a veces miramos o reloj e pasan 6 horas. E dixo yo, ai, Dios mío, teño que marchar, mira que hora é. E ela, eu estaba todo o día contándoche contos, e oíndote, eu os te corazón. E eu tamén aquí, compañeira, oye, e todos vos que sodes maravillosos, non me quero enrollar máis, darnos as gracias, entendes? En especial a toda a xente que fai posible esta festa, que non pare nunca, son 21 anos, que sigan outros 21 e outros 21 e outros 21, e que nunca nos falte unha, as ganas de reír, que nunca vos quiten a sonrisa, que é o máis bonito que temos na vida, o reírnos e a felicidade, e outra, que nunca nos quiten o pan de cea. Ole, vos, o pan de cea. Gracias por contar comigo aquí de corazón, graciñas. Moitísimas gracias a ti, Isi. Dame un bico que xa é decir, e iso que moitas veces digo, Isi, que eu falo moi deprisa, pero tú frenéticamente falando acabas coas pilas. É increíble. Bueno, ese forte aplauso, gracias, Isi, gracias, José Manuel Rodríguez Puente, gracias. Moitos éxitos na túa carreira profesional.